O dono de confecciones Rián, de establecemento situado na esquina da Praza do Toural e a Rúa do Vilar, intenta volver á normalidade despois de que o ano novo empezara cun dos seus escaparates rotos, ao parecer tras unha pelexa. O máis importante foron os desperfectos, aínda que tamén desapareceu algún artigo. Por coller, colleron catro cousas, vamos. As que debían de estar aí ao primeiro, e punto. Non sei se foi os mesmos que romperon, oitos que pasaron por ali e aproveitaron, non che podo dicir, porque, según me dixeron, hubo unha pelea ás 3 da mañá, que foi cando sonou a alarma, despois, claro, pero a mí non me avisaron hasta as 10, ou sea que aí pudo pasar de todo. Non é a primeira vez que Jorge Riande sofre este tipo de contratempo, non por iso se acostuma un. Onte puseron unha luna, pero claro, son os inconvenientes que che dá todo isto. Ademais, nestas fechas, vamos, por desgracia estou acostumbrado, porque se é a terceira ou cuarta que me rompen, entonces, pois, que queres que che diga? Sigue fastidiando como o primer día, pero claro, tens que apañalo. O propietario do establecemento, ademais, sofre continuamente as molestias das persoas sen teito que pasan o día ás súas portas. Neste caso, está seguro que non tiveron nada que ver nos feitos. O feito acontecido onte, no, foi máis ben da atrapalla toda esta de fin de ano. Destos sin teito, non, estos non están aí, non van a romper mal unha, verdad? Dan a lata e todo eso, pero vamos, feitos destos non os fan. Claro que dan molestes, é oitra que teño tamén encima, pero bueno, pero neste feito non, sei que non foron eles, vamos. Hasta mi viñeron a interesarse que tal estaba e todo. Os comerciantes da zona vella queixanse da falta de efectivos policiais e, polo tanto, de vixiancia.